Buenas tardes a todos. Eu son Carmen Fernández, son docente no IES de Poio. En esta presentación vou vos contar a experiencia de internacionalización no noso centro, que comezou coa nosa participación en eTwinning. Dende esa participación en eTwinning, ao cabo de 2 ou 3 anos, nos comezamos con un Erasmus, con a asociación escolar entre centros escolares. E botamos man a nosa experiencia anterior en eTwinning. Axudounos moito porque, por unha banda, xa teñamos unha rede de contactos europeos para buscar socios para o noso Erasmus. E, por outra banda, no primeiro Erasmus no que traballamos, éramos 5 países, 2 de nós xa tiñamos unha experiencia en eTwinning e iniciamos aos nosos compañeiros dos outros países porque non sempre que fixemos un Erasmus o fixemos acompañado dun proxecto eTwinning. Eu vou vos presentar a historia do noso centro porque ao mellor pois, podedes atopar algunha idea ou algún momento que vos inspire para a vosa futura experiencia nos vosos centros. O IES de Poio é un centro de tamaño medio, temos como uns 500 alumnos e somos como uns 50 docentes. Este ano, pois, somos uns pocos máis, non? Dadas as circunstancias que estamos a vivir. Ofertamos ensinanzas de ESO, de bacharelato e un ciclo formativo. Entramos en eTwinning no curso 2009-2010. Entramos con un proxecto que foi, tivemos a sorte de que foi bastante exitoso e seguimos a, continuamos traballando en eTwinning dende entón, pois todos os anos. Levamos a cabo un proxecto, dous, tres, ata, bueno, chegar ao número de 35, máis ou menos, que levamos agora, non? eTwinning é unha plataforma que non só te permite desenvolver proxectos, senón que ten pois, unha oferta máis ampla, que pasa, por exemplo, co que se chaman eventos eTwinning. Estes eventos eTwinning poden ser organizados ben polos servicios centrais, ben por docentes, poden servir pois para formación ou poden ser utilizados en proxectos para levar a cabo unha actividade, para xestión dos propios proxectos. Nos ata o momento pois temos unha alta participación en eventos eTwinning porque nos parece pois unha ferramenta moi axeitada, pois eso, para formación, para difusión, para desenvolvemento de actividades, para xestión de proxectos, tamén a usamos moito. Cando se lanzou a primeira convocatoria para ser centro de eTwinning, nos participamos, e iso quer dicir que no noso perfil do centro do IES de Poio, en eTwinning, aparece esa distinción, non? Somos centro de eTwinning e así nos amosamos na plataforma. Ao longo do tempo, pois, nos buscamos unha certa calidade nos nosos proxectos e acadamos selos de calidade nacionais e europeos e tamén, pois, unha vez que tes o selo de calidade nacional, podes te presentar o premio nacional, cando tes selo de calidade europeo, podes te presentar a premios europeos e, pois, tivemos esa distinción en alguna ocasión. Cando se lanzou no ano 2014 o Erasmus Plus, que rematou no 2020, agora sairá o 9 de 2021, pois nos entramos nunha primeira asociación Erasmus, unha asociación entre centros escolares, e cando rematou, comenzamos outra que está todavía neste ano en curso. Tamén, ao longo dos anos, algúns socios europeos puxéronse en contacto con nós para o envío de docentes que estaban a participar nos seus centros dentro da acción clave 1, nun K101, e iban participar nun período de observación dos estranxeiros nun job shadowing e viñeron a Poio. Tamén nós temos un ciclo formativo e participamos nun consorcio que lanza a Deputación de Pontevedra para que alumnado dos ciclos, neste caso do noso ciclo,
participe, faga, participe no, no proxecto, e faga a formación, a estadía en centros de traballo en centros estranxeiros. Tamén formamos parte da pilotaxe dun Erasmus da Acción 3, da Acción Clave 3, que lanzou a Consellería de Educación. Toda a participación, tanto nos proxectos eTwinning como nos proxectos Erasmus, supuxo a implicación da comunidade educativa, de todos os membros da comunidade educativa. Prácticamente a totalidade dos departamentos didácticos participaron nos diferentes proxectos eTwinning e, dende logo, participaron de forma masiva nos proxectos Erasmus, non? Porque eso se busca, non? A implicación de toda a comunidade educativa. Participaron nos proxectos tanto eTwinning como Erasmus, pois grupos da ESO, de bacharelato, do ciclo formativo, e buscamos sempre colaboracións da biblioteca escolar, do equipo de normalización lingüística, do persoal non docente. A implicación das familias, cando se lanza un Erasmus, é moi importante implicar as familias, ter reunións, pasar información, atender as súas consultas, as súas dúbidas, van ser unha parte moi importante no desenvolvemento deste tipo de proxectos. Contamos tamén con colaboración do Concello de Poio, ao que participamos moitos proxectos e colaboraron con nós en diferentes momentos do desenvolvemento das actividades. E tamén, según íamos deseñando proxectos, buscamos que institución podíamos ter máis cercana que puidera tomar parte e enriquecer eses proxectos que estábamos a desenvolver. Todo iso supuso ao longo dos anos un impacto moi forte no centro e moitos beneficios, non? De logo, estamos nunha clara liña de internacionalización e iso supón unha maior visibilidade para o noso centro. Ao longo dos anos, pois, optamos a recoñecementos que conseguimos e iso supuso unha millora da imaxe do noso centro escolar. Hemos creado unha rede de contactos internacionais e estamos nunha activa cooperación escolar con centros europeos. Iso supón a posta en práctica de metodoloxías innovadoras o que redunda nunha mellora de práctica docente. E todo iso nas avaliacións que levamos a cabo ao longo do tempo, pois vemos como a comunidade educativa reporta unha maior motivación dos docentes, do alumnado, e unha maior satisfacción de todos os membros da comunidade educativa. Ao longo deste proceso, pois, xorden obstáculos e xorden dificultades, non? É un aprendizaxe enfrentarse a eses obstáculos e dificultades e superalos, non? Poderíamos falar nun momento inicial, pois, a mellor dun descoñecemento por parte da comunidade educativa, ao mellor, pois, un certo desinterese, non? Entón, como afrontamos isto? Bueno, pois, en primeiro lugar, creamos equipos de traballo no centro, non? Estes equipos de traballo servían de fío conductor, daban pulos ao desenvolvemento a posta en práctica dos proxectos. É importante, consideramos, a creación da figura do coordinador ou a coordinadora dinamizador ou dinamizadora de proxectos internacionais. É importante, como xa falábamos antes, organizar reunións coas familias para transmitir a información e para atender as aportacións que poden facer as familias. É moi importante formarse. Hai unha oferta formativa moi ampla, tanto aquí en Galicia, como dentro dos servicios nacionais ou centrais, tanto de eTwinning como de Erasmus. É moi importante participar nesa formación e ver como a podemos aplicar ao noso caso particular, non? As circunstancias do noso centro. Bueno, poden surgir e xurden problemas cos socios, non? Neste caso, nos os abordamos a través do diálogo e buscando solucións. Somos un aprendizaxe, porque somos diferentes, as nosas circunstancias de centro son diferentes, as nosas contornas son distintas, polo tanto,
Los problemas que van surgiendo son normales, son esperables, ¿no? Y la búsqueda de soluciones, pues, le va a topar pues, caminos novedosos, diferentes, en los que aprendemos todos. Cuando nos surgen dúbidas, pues, si se trata de proyectos eTwinning, ponémonos en contacto con el Servicio Nacional en Madrid, que siempre atiende a todos los nuestros, a nuestras inquietudes. En el caso de los proyectos Erasmus, contactamos con la Agencia Nacional en Madrid, COSEPI. Esta diapositiva reflicte el uso que nos hicimos de eTwinning en el momento anterior de solicitar o Erasmus, cuando estábamos con la redacción de solicitud. En ese momento, o feito de ter traballado en Twinning axudounos a pensar mellor o plan de desenvolvemento europeo. Tiñamos xa unha experiencia en cooperación europea, tiñamos xa pues, uns obxectivos a corto, a medio, a longo plazo. E ademais, cando nos escribíamos a solicitude de Erasmus, esa solicitude preguntaba, non, como íamos usar eTwinning? E nos podíamos facelo, podíamos contestar esa pregunta dun xeito real, porque nos tínhamos usado eTwinning e sabíamos como queríamos ou podíamos utilizarlo. eTwinning ofrécenos ferramentas, por exemplo, nos creamos un grupo de traballo mentres nos meses nos que estábamos a traballar na solicitude do Erasmus, e ali podíamos comunicarnos, aloxar a documentación, o que íamos redactando, e dende logo así, dese xeito, melloramos a calidade da solicitude e a calidade do impacto que ia ter o noso proxecto. Durante o desenvolvemento do Erasmus, ao ter un eTwinning, ben sellado Erasmus, tiñamos un espacio de traballo seguro, o Twin Space, ao que todos os membros do proxecto accedíamos como usuario e contraseñal. Utilizamos as súas ferramentas colaborativas, o correo, os perfis, o chat, a videoconferencia, o diario de proxecto, co que íamos documentando as distintas fases e momentos do noso proxecto Erasmus e eTwinning tamén. Isto nos facilitamos en momento das actividades. Aloxábamos a documentación tamén no Twin Space. Estaba sempre accesible, non? Nun entorno seguro. Podíamos ter asesoramento usando as tarxetas de proxecto que nos facilita eTwinning. Difundíamos o proxecto a través de eTwinning. Facilitábamos a difusión e a xestión do proxecto. Unha vez rematado Erasmus, seguíamos coa difusión a través de eTwinning. Aumentábamos o impacto a todos os niveis e estábamos asegurando a sostenibilidade do proxecto. Facilitounos a elaboración do informe final e mellorou a calidade do impacto previsto. Como solicitamos recoñecementos, selos de calidade, isto mellorou o noso proxecto Erasmus, vía o noso proxecto eTwinning. Estas son ideas, non? Ideas do que nos puxemos en práctica, tanto en eTwinning, no primeiro momento, como logo en Erasmus e eTwinning dun xeito simultáneo. Bueno, son ideas que espero que vos podan servir de inspiración. Agradezo vos a atención a esta presentación. E se tedes, pois, calquera dúbida, pues aquí estamos para axudarvos. Moitas gracias.